Noches, ¿cómo les va todo? ¿Qué dicen? ¿Que ya no se acuerdan de nosotras? Pues les voy a hacer un resumen de todo lo que les hemos contado semana tras semana. ¿Con qué fin? Pues con el fin de vivir en verde. Bien, hasta el momento hemos intentado convencerles de que salgan al campo a disfrutar de la naturaleza, argumentando que además de beneficios para su salud, podrían pasar un agradable rato. Pero siendo esto muy importante, hemos intentado convencerles también de que el cuidado de la naturaleza es todavía más importante. Como les decía no hace mucho tiempo, el hombre tiene el derecho de disfrutar de todo aquello que la naturaleza le ofrece, pero tiene también el deber de cuidarla y mantenerla lo más verde posible. Hasta el momento, Ana les ha contado un montón de cosas que deben hacer para respetar la naturaleza y para que sus hijos, los nietos de sus hijos, los nietos de sus nietos, puedan disfrutar de los paisajes que nos rodean tal y como los conocemos ahora. Ahora, como siempre, Claudia les trasladará hasta el concejo de Cangas de Onís y Ana les hablará sobre los tetrabricks. No se vayan, les aseguro que el programa de hoy merece la pena. Muy buenas noches. Hoy les vamos a hablar sobre el concejo de Cangas de Onís. Cangas de Onís, concejo situado en el Medio Sella, es una de las zonas más montañosas de la accidentada Asturias. Sus factores naturales y humanos se unifican en torno al río Sella y su cuenca, y la capital, la ciudad de Cangas de Onís, es el centro de la vida económica y social de sus tierras. Queda delimitado por los concejos de Ribadesella, Parres, Amieva, Llanes, Onís y por la provincia de León. La extensión es de 212 kilómetros cuadrados, teniendo su cota máxima en la Torre de Santa María o Peña Santa de Enol de 2.478 metros. En el conjunto orográfico se distinguen varias zonas: la vertiente meridional, sierras de Santianes y Escapa y montes de Cuana, con su altura máxima en el Monchefru. En la zona de depresión se localizan las más ricas vegas, la de Mestas de Con, la de Villaverde, la de Soto de Campas. El macizo del Cornión constituye el más extenso y el más occidental de los picos de Europa. En él se encuentra el Parque Nacional de las Montañas de Covadonga. En este parque destacan la Torre de la Canal Parda y la Torre Blanca. Por último, los valles del Dobra y del Sella constituyen el límite del concejo. La red hidrográfica de Cangas de Onís pertenece por completo al río Sella. Sus afluentes principales son el Dobra, el Güeña y el Zardón. Cabe también destacar por su belleza, importancia y simbolismo los lagos de Nol o Enol y el Ercina, situados en los picos de Europa. Dentro de la superficie total del concejo, más de un 28% de ella está ocupada por terreno improductivo, terrenos no agrícolas y aguas. Casi un 36% de monte maderable, matorral y erial de monte, un 34% de praderías naturales y pastizales y solamente un 1% de cultivos herbáceos. Las condiciones de humedad y temperatura que se dan en el concejo, debidas a la altura y a la orientación, originan varios tipos de vegetación. En alturas superiores a los 2.500 metros solo se hallan algunos líquenes y plantas alpinas. A partir de los 1.500 metros la vegetación forestal prácticamente desaparece y es sustituida por matorrales, brezos, ginestas y algunas hierbas. Entre los 400 y los 1.500 metros aparecen las hayas, los robles, los acebos, los tejos y los fresnos. Por debajo de los 400 metros, en las vegas, se encuentra el castaño, el roble, el tilo, el avellano, el nogal, el abedul. En cuanto a la fauna, se dan por desaparecidos el oso y el muello, mientras que el rebeco y el águila real son los reyes de las cumbres. También son característicos el buitre, el cernícalo, el zorro, el tejón, la ardilla, el urogallo. La población del concejo es de 6.285 habitantes. La actividad económica se centra en la agricultura y en la ganadería y en el turismo. Es notable la riqueza del patrimonio artístico tanto en la capital como en las distintas parroquias. En la ciudad de Cangas de Onís destacan, entre otros monumentos, la capilla de Santa Cruz, el puente viejo medieval, la capilla de Santa María del Mercado o en los palacios de Cortés y de Pinto. Covadonga es el centro de la devoción mariana y símbolo del Principado. Hay que señalar la cueva, que contiene la capilla de tipo rural en piedra, enmarcada en uno de sus extremos, y que contiene un altar con la imagen de la Virgen. La catedral basílica se sitúa en un lugar privilegiado llamado El Cueto. Construida en caliza griote, su color rojizo resalta el verde de los montes que la circundan. Las fiestas parroquiales más importantes son las de San Antonio en Cangas de Onís y la de Santa María, patrona de la parroquia. También destaca la fiesta de los pastores en el lago Enol o la de la Santina o Día de Asturias. La fertilidad de sus huertas regala productos para exquisitas menestras, platos de guisantes, potes. La montaña ofrece carnes roxas de vaca casina, de cabritos, de corderos. También se encuentran los quesos de Gamonedo o los de Afuega al Pitu y su fantástica miel. Hasta aquí una breve panorámica del concejo de Cangas de Onís. Espero que así lo hayan conocido un poco mejor y si tienen ocasión no dejen de visitarlo. Pues bien, ahora vamos a caminar. La ruta que les ofrecemos hoy transcurre por los Picos de Europa, uno de los parajes más impresionantes de nuestra comunidad. El Club Deportivo Marqués de Casariego se desplaza todos los años al oriente de Asturias con el fin de recorrer algunas de las múltiples rutas que existen en esta afamada cordillera. La ruta de hoy arranca a los pies del lago Enol, en pleno corazón de la montaña de Covadonga. Tras pasar la Vega de Enol, nos acercamos hasta el Pozo del Alemán y a partir de aquí el camino se empina hasta dejarnos en Vega la Piedra, donde hacemos un pequeño descanso. Se continúa ascendiendo hasta el refugio de montaña de Vegarredonda. A partir de aquí la altura ya es considerable y va desapareciendo la vegetación para dejar paso a la roca desnuda. Desde Vegarredonda la ascensión se hace más dura para llevarnos al incomparable mirador de Ordiales, balcón de los Picos de Europa por excelencia. Después de cargar las retinas con aquella majestuosidad, regresamos por el mismo camino. Vean ya esta ruta que nos ofrece el Club Deportivo Marqués de Casariego de Tapia. Yo me despido hasta la próxima semana. Os días 2 e 3 de setembro de 2000, el grupo de montaña de Tapia fixo el seu característico fin de semana polos picos de Europa. E para el sábado 2, escollemos a ruta Lago Enol Mirador de Ordiales Lago Enol, dentro del chamado macizo occidental ou del Cornión dos famosos picos de Europa. Empezamos a nosa ruta d'hoi al pé dun dos preciosos lagos de Covadonga, el lago Enol. El Enol é un lago al que tamén lle chamaron Cantábrico. Lago de tipo glacial que se atopa nel macizo occidental dos picos de Europa a 1070 metros de altitud, ocupando unha cubeta aberta entre a Porra de Enol al oeste, a Vega de Enol al suroeste, el Mosquital al sureste, la Picota al este e el Saornín al norte. Ten unha superficie de 12,15 hectáreas e unha fondura máxima de 23 metros. Deixamos el lago pola nosa esquerda e fomos entrando en dirección suroeste na Vega de Nol. A Vega de Nol é un mallao de pastores, unha braña que dispón de cabanas, un refuxio de montaña, a Casa Municipal de Pastores e un camping de paso nel que acampan la mar de montañeiros nos fines de semana. Pecha a vega de Nol pola súa dereta e pola nosa dereta el pequeno macizo montañoso conocido como Porra de Nol, de 1274 metros de altitud máxima. Anduvimos un pedazo por Carreiro, que cruza pol medio del pasto e dimos de novo nunha pista. Xusto nunha revolta na que se atopa un panel informativo que nos cunta sobre el uso que teñen os mallaos ou brañas de pastores. Estamos en lugar conocido como Cuenya de la Selguera e al pouco vamos cruzar outra pequeña braña que se vai chamar Vega la Cueva. Pasto verde, arbustos floridos e a caliza que aflora por todas partes. Esta pequena braña confórmala úas contas cabanas de pedra coas cubertas de texa. Pola pista logo fomos hasta lugar conocido como Pan de Carmen e dende alí baixamos hasta Vega la Cueva, punto de arrinque para moitos caminantes, posto que hasta aquí deixan chegar aos coches. Logo el camín báixanos hasta el río Pompel e xunto á ponte vamos fer unha parada para rexuntarnos. Estamos na beira del conocido como Pozo del Alemán, un pozo que fai el río e xusto solo presenta auga nese punto, pois el resto del río parece seco. Pomperi é unha cañada del río del mesmo nome, chamada tamén Redemuño. É un curtio curso de 2 quilómetros que baixa hasta xuntarse col río Pelabarda. Enseguida seguimos andando por unha senda ben marcada que para ganar altura fai as clásicas voltas e revoltas. En plena subida el grupo tuvo que deixar el camín libre, pois baixaban uns pastores con unha rabañada de xatos que destetan das madres e levan para engordar seguramente en Cataluña. El grupo agora ralentiza a marcha, frenado pola subida, por un camín que nos vai a abocar noutra braña ou mallao, que se chama Vega la Piedra. Vega la Piedra chámase así por mor dun enorme bloque errático que quedou varao nel medio da campa costeda. Deixamos el camín e cruzamos el prao hasta el pico. E xa dice el refrán que nun hai atallo sin traballo. Pasto verde, pequenas cabanas de pedra, matorrales floridos, grandes árboles que abeiran as cabanas e afloramentos de pedra por onde quera. El zoom enséñanos os macizos de grises calizos, cuyas alturas presiden dende lo alto este macizo occidental dos picos de Europa. El fondal da braña as cabanas aparecen cuase camufladas entre a pedra e os árboles. El grupo vai subindo hacia el pico del Mallao, onde femos outra pequena parada. Logo de coronar, descanso e parzamique, interrumpidos por outra rabañada, esta vez de vacas e xatos, que tamén baixan hacia as brañas máis baixas. Nosotros seguimos el noso andar e vamos subindo como escalois, pasos dunha enorme escaleira, que parece que nos quer subir hasta el cielo. De Vega la Piedra vamos hasta outra veiga, el Erpino. Nos altos hai colocadas empalizadas de madera que sirven para frenar a forte erosión fixando a terra e el prao. Entramos agora en lo que se conoce como Canal de Canraso, unha campa estreita entre dous cordales montañosos paralelos. El zoom da cámara enseñounos delantre, achegounos as imágenes dun dos picos máis altos da cordilleira, Santa María de Nol ou Torre Santa de Nol, que cos seus 2478 metros destaca nel alto. E seguimos subindo, un paso sucédese a outro máis alto. A senda vai entre verdes e grises pol medio dun desfiladeiro entre montañas. De condo en vez, el noso cámara, José Luis, escóndese detrás de preciosos setos de flores de montaña e recolle el noso paso por el macizo occidental ou del Cornión. Delantre e nel fondo seguimos tendo as moles altas que faen a fronteira entre as dúas comunidades e hacia elas vamos encaminándonos os andaríos del grupo de montaña de Tapia. Coa pronunciada subida que nos pasa pola beira esquerda de los Gurbiñales, de 1503 metros, e métenos noutro mallao, la Rondiella, unha braña con cabanas de pedra aos dous laos del camín. As vacas descansan deitadas nel verde pasto e nosotros temos que fer lo mesmo para recuperarnos da subida última. Fondos grises manchaus de verdes, ou fondos verdes manchaus de grises, e nel alto el fondo azul del cielo, dun cielo que luita por desferse das nubres que al empezo del día lo cubrían. El sol xa é el amo del cielo, e el camín ou senda vai trazando continuas subidas e baixadas. A cada descanso inevitablemente sigue el andar de novo, subindo por esta escaleira montañosa. A un outeiro síguelo o outro, que tá un pouquín máis para arriba. A unha vista síguela miles de vistas diferentes. El noso andar é máis lento, máis cansino, a medida que el camín pica hacia lo alto. Mentramentes el toro pace sin inmutarse lo máis mínimo del paso de centos de personas a lo largo del día. Cámara sigue os pasos del caminante que leva delante e con el conquista outro outeiro e descubre, nel fondal, as construccións de pedra del refuxio de Vegarredonda, un habeiro para os montañeiros nel corazón dos picos de Europa. Estamos nel Collau Lagamonal, porta de entrada de ese refuxio de Vegarredonda. Baixamos hasta el e al abrigo das paredes de pedra sentámonos nosotros para xantar e descansar al sol ou á solombra. E non tábamos solos, por alí bule un dalle de montañeiros e senderistas que escolleron como nosotros este día para estar aquí. Estamos a 1550 metros de altura e a xanta danos enerxía pa seguir el noso camín buscando nel océano calizo del Mirador de Ordiales. E como un antigo exército en fileira, vamos ou fomos subindo outeiros, baixando fondales e andando ás veces en chao, por un minúsculo sendeiro entre un mar de pedra. A senda, el camín, zigzaguea pra tomar altura, voltas e revoltas por un camín estreto e pedregoso. Primeiro a Cuenlle Cerrada, lévanos hasta el collao chamao el Forcao. Paisaxe lunar, onde a pedra é a reina inundando todo cos seus grises. Os verdes cuase son anécdota. El cielo deixa magnánimo que el sol relume e agrande máis se cabe as espectaculares vistas. De condo en vez hai que parar pra esperar e pra descansar, pra dispoñer duns instantes de relax e deixar que as nosas retinas tomen acopio, como si de notario se tratase, de todas aquelas belezas incomparables. El grupo, como se ve, féndese en muitos pequenos peteiros nos que cada un dos caminantes acomoda el seu andar al terrén duro e la mar de accidentado. Pedra é el ama e señora del espacio. Pedra caliza tallada de mil xeitos diferentes pola navalla del tempo, del agua, del sol e del xelo. Escultores de formas impresionantes de durísimas e preciosas estatuas pétreas. Estamos nos famosos Campos da Torga. Nosotros seguimos avanzando entre toda aquela maxestuosidade, entre intrincadas montañas. Vamos por debaixo de picos impresionantes, que nos faen sentir pequenos e minúsculos, pero al tempo felices e satisfeitos de poder col noso esforzo chegar a contemplar por nosotros mesmos este poderoso espacio natural de Asturias. Por un camín cuasi invisible, vamos a atacar a parte final da ascensión de hoy. Estamos achegándonos pouco a pouco á Vega de Ordiales, anticipo del esperado mirador del mesmo nome, unha balconada de pedra que nos espera al final da campa. E a eso das 4 da tarde estábamos todos nel mirador, propiamente dito, dende que en caída libre e a 1000 metros por debaixo de nosotros temos el poblo da Mieva, as pradeirías de Angón e el río Dobra. É unha atalaya de 1675 metros, inmellorable balcón de pedra dende el que é posible ver el mar Cantábrico al norte, el canto Cabronero de 1998 metros al sureste, a Serra de Beza al sur e gran parte da cordilleira Cantábrica. Nesta mole de pedra está enterrado el marqués de Villaviciosa, don Pedro Pidal y Bernaldo de Quirós. El 18 de setembro de 1949, os montañeiros astures, en cumprimento das súas últimas voluntades, turnáronse na súa condución, levando os restos mortales del noble prócer para que quedaran enterrados para sempre nos seus queridos picos de Europa. Dende aquí divísase un paisaxe de cumbres impresionantes. Vemos aos nosos pés tramos da senda del Arcediano, que xa fixemos hai anos. Tamén a senda de la Jocica, que xunta terras de Sajambre en León e as terras da Mieva en Asturias. Os primeiros en chegar ao lugar esperan polos últimos e descansamos todos sentaos nos asentos de pedra. Mentras uns observan sin perder ripia, outros achéganse hasta a tumba del marqués de Villaviciosa e len a oración escrita na lápida pétrea. Está ben, descansando e contemplando aquelas impresionantes vistas, non podemos quedarnos alí. Temos que regresar al punto de partida da ruta, lo que nos vai supoñer desandar lo que levamos andao hasta agora e ver dende outra perspectiva diferentes os espacios que acabamos de andar. E al volver entramos nel pequeno refuxio de Ordiales, situado na campa del mesmo nome, e sabichamos as súas entrañas. Un pouco máis pa baixo atopamos a uns dos seus habitantes máis asiduos, os rebecos dos picos de Europa, os animales astutos e rápidos que se esconden por entre as moles de pedra, movéndose con unha gracia e unha soltura desconcertante. Alí los deixamos correndo polos riscos máis altos, escapándonos prudentes. Nosotros volvémonos hacia el lago Enol, col sol saludándonos dende outra posición, xa en horas do ocaso, pois a tarde avanza inexorable, pero aínda nos concede unhas horas de boa visibilidade que nos sirve pa contemplar, durante un bon pedazo, a montaña das montañas. El cerzo parece que quer volver a porondarse dos altos, tapándonos das nosas vistas col seu capelo. Os andaríos vamos baixando con cuidao, porque as nosas pernas cansadas poden retorcerse por mor de tanta pedra. E de novo el grupo volve a fenderse en pedazos. Descubrimos primeiro Vega Redonda, onde nace el río Junjumia, e logo, moito máis para baixo, vamos a topar Vega la Piedra. Mezclaos con pastores, vamos ir achegándonos á Vega de Nol. Ovellas, vacas e xatos tamén se achegan a este punto e parece que queren descansar. Nosotros estamos rematando unha auténtica ruta de montaña por un dos espacios de máis valor montañeiro, a montaña de Covadonga, dentro del macizo occidental dos Picos de Europa. E detrás da Vega de Nol está el lago del mesmo nome, e polo tanto a meta da ruta d'hoi, meta que primeiro foi punto de partida. Aquí vamos a acabar a ruta Lago Enol, Mirador dos Ordiales, Lago Enol. Hola, ¿cómo están? Imagino que impacientes esperando nuestra cita de hoy. Bien, pues aquí estamos una semana más para contarles todo aquello relacionado con el medio ambiente que desconocemos y que si supiéramos cambiaríamos muchas cosas de nuestro modo de vida. Hoy he decidido hablarles sobre los tetrabricks, que tan de moda se están poniendo en la actualidad. Son envases normalmente rectangulares, fabricados a partir de finas capas de celulosa, aluminio y plástico, polietileno. El cartón sirve como soporte, mientras que el aluminio y el polietileno aportan hermeticidad al envase. Se utilizan para el envasado de refrescos, agua, zumo, productos lácteos, salsas y otros líquidos, por conservar bien los alimentos, tener escaso peso y una forma que facilita su almacenaje y transporte. Para su elaboración se requieren materias primas que no son renovables y que tienen un gran impacto medioambiental, como son el petróleo y el aluminio. Si han seguido esta sección, y espero que sí, recordarán que en semanas pasadas hablamos ampliamente sobre estos dos materiales y ya les contamos sus problemas y sus posibles soluciones. Así que hoy seré breve. Del aluminio repetiremos lo dicho con las latas, demasiado derroche. El plástico procede, como todos ustedes ya saben, del petróleo, al que se le añaden aditivos para obtener distintas calidades y texturas. La industria petroquímica es una de las más contaminantes del planeta, así que cuanto menos plástico usemos, mejor. A esto tenemos que añadir que la pasta para fabricar los bricks de celulosa viaja desde Escandinavia y la bauxita presente en el aluminio lo hace desde Brasil. Miles y miles de kilómetros de derroche y contaminación. El reciclaje en el sentido correcto de la palabra es complejo. Para cerrar el ciclo hay que coger el tetrabric y separar cada una de sus capas. El cartón por un lado, el plástico por otro y finalmente el aluminio por otro. Hacer esto implica un proceso lento y caro, en el que se emplean sustancias que nada tienen que ver con la idea que todos tenemos de reciclaje. Estas dificultades a la hora de reciclar quedan claramente reflejadas si les digo que de las 0,11 millones de toneladas de cartones de bebidas que consumimos, cifra que ha sufrido un gran aumento, se reciclan 0,005, una tasa de algo más del 4%. Como todos los envases mixtos, este es un tipo de envase a descartar en nuestra lista de la compra. Pero como yo ya sé que a veces es inevitable, les pediré un favor. Antes de tirarlos con el resto de la basura y dejar que acaben en un vertedero, sepárelos y llévelos a un contenedor especial. Les recuerdo que deben depositarlo en el contenedor amarillo, al igual que los envases de plástico o los de metal. Les aseguro que no les supondrá mucho esfuerzo y, sin embargo, nos traerá beneficios a todos. Finalizamos aquí nuestro espacio de hoy, que quizá hoy ha sido más breve que los anteriores. Pero ya saben, a buen entendedor pocas palabras bastan, y yo sé que todos ustedes permanecen muy atentos a esta sección. Me despido de todos ustedes. Recuerden que estaremos aquí la próxima semana. Gracias por su compañía y hasta pronto. ¿Qué? ¿Qué les ha parecido? Espero que les haya gustado el programa de hoy. Sin más, les dejo hasta el programa de la semana que viene, esperando que no se olviden de nosotras. O bueno, lo que es más importante, que no se olviden de vivir en verde. Les adelanto como siempre que en el próximo programa Claudia les hará viajar hasta el concejo de Illano y Ana les hablará sobre el reciclaje de las pilas. Hasta entonces, ya saben, vivan en verde.